máis ver cruza as súas fronteiras e marchámonos coa Concellería de Comercio e Hostelería do Concello de Ponteareas a Ourense, nada máis e nada menos. Dende o día 3 ao 7 de febreiro esperámosvos no Salón Internacional de Gastronomía e Turismo Xantar, onde poderedes disfrutar dos máis ricos manxares pontareanos, e mira que temos moitos, cos nosos amigos de Catering Galicia, que en Pontareas temos moita, pero que moita calidade. É importantísimo, non vos esquezades que o día xoves 4 de febreiro estaremos ali grabando en directo co programa dos nosos amigos do Rock in Río Tea, Sempre Queda o Rock. Tedes unha cita, non faltedes, porque vamos a comer Ourense. Mirámonos.